Como é costume, cada 22 de marzo, data do seu pasamento, o Concello de Noia homenaxeou hoxe a Antón Avilés de Taramancos. Fixo, ademais, dun xeito especial cando se cumpre o seu 30º ano, cunha lectura de poemas e unha ofrenda floral, no cemiterio de San Pedro de Boa, onde repousan os seus restos. O acto estivo presidido polo alcalde Santiago Freire, e nel tomaron parte tamén varios membros da Corporación Municipal e dous dos seus fillos. Non puido asistir a súa viúva, a quen o rexedor desculpou a súa ausencia debido a que se está a recuperar dunha doenza. Pero nos comunican que se atopa en bo estado de saúde dentro da situación na que está pasando e aproveitamos para mandarle un agarimoso saúdo a vosa nai. No acto tomaron parte tamén dous dos seus amigos, Ana Blanco e Juancho López Oviedo, encargados de dar lectura a varios dos seus poemas. Miña patria, eu son o teu soldado máis forte. A miña lingua é a túa espada. E cando debullo unha canción, cando florece unha palabra, canta en min o labrego cavador. O emigrante, o poeta, o mariñeiro, o home que amasa o pan e moxa o leite. Non son un home, son un pobo e ninguén me pode domear. Chamo a porta do amor na noite escura. Está o teu corazón ca luz prendida. A túa man socorre má ferida e calma o teu labio a desventura. Auga que me das tan fresca e pura e da fonte cristalina da vida, mel da túa roseira florecida. Aínda que sinxelo acto estivo cargado de gran emotividade, pechándose cunha ofrenda floral en riba da súa sepultura. Para mañá mércores está prevista unha charla e un recital poético na Casa de Cultura, ás 7:30 da tarde, na que tomarán parte Ana Romaní, César Souto, Martín Veiga e Pilar San Pedro.